¿Qué tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista aquí en Localidad Televigo. Contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del director gerente de la EOXI de Vigo, don Félix Rubia. ¿Qué tal? Buenas tardes. Hola, boa tarde. Bueno, hai escasas semaniñas que o Hospital Álvaro Cunqueiro, o novo Hospital Álvaro Cunqueiro, recibía o seu paciente 2 millóns, era unha muller, se non lembro mal, de Verín. Bueno, en algo máis de 2 anos que leva aberto. A primeira pregunta é lóxica. En todo este tempo, logo de 2 millóns de pacientes, podemos decir que o Cunqueiro ten superado todos eses atrancos que tuvo no primeiro momento e que hoxe por hoxe está 100% operativo? Está onde queríamos estar logo de 2 anos e medio, máis ou menos? Está 100% operativo. Eu creo que sí estamos nun nivel ahora mismo de estabilidade na prestación de servizos, pero non nos conformamos con eso. Nos creemos que temos unha estructura e temos unha dotación de persoal que nos ten que permitir seguir escalando postos a nivel non só galego, a nivel nacional. Temos servizos que teñen unha capacidade absolutamente indiscutible de seguir avanzando e temos que seguir traballando aqueles aspectos que para nós son máis importantes. Non hai que esquecer que Álvaro Cunqueiro naceu esencialmente para dar resposta á incapacidade que a estructura asistencial hospitalaria de Vigo tiña antes para resolver o noso principal problema, que é a lista de espera. En esa línea estamos. Estánse resolvendo ese problema? Cales son as cifras a día de hoxe comparado con há 2 anos? Onde se nota esa melloranza? A ver, está clarísimo que o impacto na lista de espera cirúrxica é esencial. Estamos dotados de 5 quirófanos máis dos que tiñamos antes, e esa é un valor engadido sobre o que antes dispoñíamos, non só cuantitativamente, senón cualitativamente. A dotación cirúrxica que temos, tecnolóxica, cambia completamente. Acabamos de incorporar, como ben saben, un quirófano híbrido que mellora a precisión e a calidade en determinadas cirurxías. Dos poucos que hai en Europa e en España. O segundo que hai en Europa e o primeiro que hai en España. Esa é a liña na que temos que seguir avanzando. Non só mellorar cuantitativamente, que tamén reducir as esperas, senón mellorar na precisión e na calidade das nosas prestacións cirúrxicas. E tamén romper un pouco esa inquedanza que había dentro da poboación, dentro dos pacientes ao principio, cando todas esas movilizacións, un pouco o medo que había, a resistencia que había de algunhas persoas a acudir a ese hospital. Hai escasamente uns meses facíase público unha enquisa no que se demostraba, e tamén os profesionais cualificaban o Hospital Álvaro Cunqueiro como o mellor hospital público de Galicia, como o mellor hospital de Galicia. Certo. Eu creo que a valoración dos pacientes, unha vez que coñecen as instalacións e que coñecen a prestación que se ven prestando, os profesionais somos os mesmos que estábamos na estructura anterior, a satisfacción é alta e casi nos otorgan un sobresaínte, cousa que temos que agradecer. Pero tamén é certo que o Álvaro Cunqueiro ten recibido o recoñecemento da comunidade médica, da comunidade profesional, que o ten catalogado como un dos 30 mellores hospitais de España e o mellor hospital de Galicia. Por tanto, nós en ese sentido estamos satisfeitos, pero, repito, non nos conformamos. Temos que seguir avanzando, temos problemas por resolver, temos pacientes aos que temos que darlle resposta con maior axilidade. En esa liña temos que seguir traballando. Este é un proceso que non remata nunca. Estamos no mes de novembro, ese mes de libre adscripción dos pacientes tanto a sanidade pública como a Povisa. Ese movimento nos primeiros días facía o Hospital Privado Concertado, facía pública unha nota na que decía que 100 e pico personas solicitaran o cambio dos sergas, digamos, do Hospital Público da Sanidade Pública a esta sanidade concertada, o Hospital Povisa. Eu non sei se hai datos a inversa de xente que teña pedido o cambio de Povisa ao gran Hospital Álvaro Cunqueiro, a EOXI de Vigo, en definitiva. Non dispoñemos deses datos a día de hoxe. Eses datos disponemos deles aproximadamente unha vez rematado o prazo, entre 1 e 2 semanas despois, pero sí é certo que é un proceso bilateral. A veces esquecemos esa circunstancia e parece ser que estamos a falar dun proceso de libre adscripción a Povisa. Non é así. É un proceso de libre adscripción a calquera dos centros. Os pacientes que son atendidos en Povisa poden elixir ao Chubi como seu hospital de referencia e viceversa para aqueles centros de saúde e aqueles concellos nos que isto está establecido así. Nós temos unha relación de convivencia cordial con Povisa. Hai que entender que todos os pacientes da nosa área sanitaria, os máis de 550.000 pacientes da nosa área sanitaria, son usuarios da sanidade pública no seu conxunto, tanto en atención primaria como en aquelas superespecialidades que Povisa non cubre. Dende logo, nós temos unha situación en Vigo que é excepcional e que é única en Galicia, que é a posibilidade que teñen os cidadáns
de elexir entre dous prestadores de servizos hospitalarios distinta. Repito, é unha situación excepcional en Galicia e é unha situación prácticamente excepcional no resto do Estado. É unha situación que permite, favorece esa libre elección e nós, dende logo, estamos moi cómodos nesta situación. En todos os casos, todos os pacientes todos adscritos á Apovisa tamén o están, o Álvaro Cunqueiro, o digo porque hai determinadas unidades, determinados servizos que sí ou sí pasan polo Hospital Álvaro Cunqueiro ou polo Meixoeiro porque non están no Hospital de Povisa. Certo, en primeiro lugar, todos están adscritos á atención primaria e a atención primaria é íntegramente Sergas. En canto á atención hospitalaria, é verdade o que dis, a pediatría, a obstetricia, a psiquiatría, a cirurxía cardíaca, etc. Son especialidades exclusivamente no CHUVI e, por tanto, son especialidades que cubren a todos os nosos cidadáns que así o requiran. Falando de unidades especializadas, hai unhas críticas que se teñen escoitado nos últimos meses de que en Vigo non existen unidades de referencia, cando menos a nivel estatal. Si hai a nivel de Galicia, pero non hai a nivel estatal. Entón, falase de un hospital moi grande, pero non un gran hospital nese senso. Por que non hai en Vigo, no CHUVI, ninguna unidade de referencia estatal? Pois esa é a consecuencia da nosa historia. A diferencia do que ocurre con Coruña ou do que ocurre con Santiago, centros hospitalarios integrados dende hai moito tempo, a integración en Vigo non se produce ata o mes de xuño de 2015. Ata ese momento tiñamos dous hospitais coa poboación sectorizada, dous hospitais que atendían con especialidades duplicadas. En asistencia sanitaria, en medicina, o que fai o músculo é a integración, é a unión. Son os equipos grandes que permiten a especialización dos distintos profesionais e permiten obter unidades de referencia. Ese proceso, no noso caso, non se deu precisamente por esta circunstancia. Pero non debemos de ser pesimistas. Estamos a construir equipos, estamos a construir unidades específicas, unidades especiais, unidades interdisciplinares. Eu albergo a esperanza, estou plenamente convencido de que no futuro, nas próximas convocatorias, porque aquí hai que agardar a que o Ministerio abra as distintas convocatorias, pois eu estou convencido de que en Vigo haberá o que se chaman CESUR, centros, servicios e unidades de referencia con rango estatal. En ese sentido, é onde estamos agora a traballar, coa idea clara, absolutamente clara, de que temos músculo profesional e músculo tecnolóxico suficiente para que así sexa. En que áreas se estaría pensando, se está traballando en que lle gustaría a EOXI ou CHUVI ter unha unidade de referencia a nivel estatal? Nós temos unha serie de áreas que son moi importantes no noso entorno. Me atrevería a decir que a primeira delas é a área materno-infantil. Acabamos de obter a referencia como centro de medicina materno-fetal avanzada para toda Galicia, o cal é lóxico, posto que no Cunqueiro, neste caso, nacen o 20% dos bebés de Galicia. Esa é unha área moi potente. E logo temos outras 4 áreas que consideramos extraordinariamente potentes na nosa área e que seguimos querendo fomentar. Unha delas é a área do cancro, que é unha área moi transversal, que incluye a multitude de servizos, pois dende a oncoloxía médica, a oncoloxía radioterápica, servizos con referencia, pero pasando por todas as cirurxías, polos servicios centrais, a radioloxía, os laboratorios, etc. Teríamos unha terceira área, que sería a área do aparello circulatorio, no seu conxunto, a cirurxía cardíaca, a hemodinámica, a electrofisioloxía, a neuroloxía, son especialidades xa de referencia con un enorme peso na nosa área. Temos unha cuarta área, que é a saúde mental, os nosos servizos de psiquiatría e todo o que hai en torno á saúde mental ten unha enorme potencia, un enorme pulo na nosa área e creemos que aí, ademais, temos posibilidades tamén de alcanzar referencias a nivel estatal e teríamos un quinto ámbito máis transversal e que caracteriza especialmente a área máis importante de Galicia en canto a volumen de recursos e en canto a territorio e persoas atendidas, que é o que entendemos como cronicidade. A cronicidade é un pool de patoloxías, de enfermidades, nas que tanto dende a atención primaria como dende a atención hospitalaria temos moito que facer de maneira coordinada para conseguir que un paciente que é enfermo 365 días ao ano, pero que non está permanentemente en contacto co sistema sanitario, pois poida manter unha calidade de vida e uns resultados asistenciais consonte o que se espera.
Falaba vostede da unidade materno-infantil, no que levamos de ano están nacendo máis nenos e máis nenas. Afortunadamente, falaba de que o 20% dos nacementos en Galicia se producen no Álvaro Cunqueiro, no Chubi, pero tamén temos escoitado algunhas voces críticas por parte dos sindicatos dicindo que hai días en que nacen afortunadamente moitísimos nenos e nenas e que están desbordados, que non hai personal suficiente. Non sei cal é a resposta dende a dirección. Ben, nós temos unhas plantillas e unhas ratios de personal estándar, adecuadas a un promedio de pacientes que, bueno, pues no 95% dos días do ano cubren as necesidades asistenciales, e é certo que en momentos e en espazos e en patoloxías que non son previsibles na súa presentación, pues esas necesidades poden verse superadas. Para eso recurrimos a contratación e a suplementación desas unidades con recursos estrictamente necesarios. Aí non facemos ningún tipo de restricción na posibilidade de contratación e dotamos do persoal necesario cando é necesario. Pero hai que decir que, basicamente, ao longo de todo o período anual, a dotación de personal é a necesaria e a suficiente para poder atender todas as necesidades asistenciales. E reaccionase con urgencia, o digo porque, claro, eso pode ser dunha hora para outra ou dun día para outro. No caso dos nacementos, claro, de repente chegan, pois non sei, 15 rapaciños novos e de repente fan falta xa ese reforzo de personal, pero pa onte, diríamos, casi. As capacidades de reacción son absolutas. Nós temos unha estructura de personal, especialmente de enfermería, que denominamos como pool, e que personal que nunha hora está disponible no hospital, o que nos presta unha enorme axilidade para adaptarnos ás necesidades. As necesidades, nun ámbito sanitario en xeral, pero no ámbito hospitalario en particular, son fluctuantes, evidentemente, e para eso necesitamos estructuras de persoal fluctuantes, estructuras de persoal que nos permitan dar resposta puntual ás necesidades que se puedan producir. A mesma situación ocurre coas necesidades derivadas da gripe, agora que estamos en período prealerta gripal, pues nós temos capacidade para dotar de unidades, de camas, dando resposta ás necesidades puntuales que se poidan producir nun momento dado. Por tanto, en ese sentido, hai que transmitir unha mensaxe de absoluta confianza á cidadanía, á poboación, de que temos capacidade para dotar de recursos cando son necesarios. Hai un par de semanas o presidente da Xunta anunciaba unha nova OPP, unha oferta de empleo público, na que se facía especial mención ao tema da sanidade. Eu non sei se vostede considera que asustadas necesidades que ten a sanidade en Galicia ou en Vigo, que non sei cantas plazas irán dedicadas neste caso ao Chubi, se iso vai así, e eso, si considera que esa é a solución ou vamos polo camiño correcto. Vamos claramente polo camiño correcto, pero xa levamos anos indo polo camiño correcto. Son sucesivas as ofertas públicas de emprego que buscan non dotar exclusivamente de recursos, senón sobre todo estabilizalos. A tasa de eventualidade en Galicia é baixa, pero a idea que sostén a Xunta de Galicia é intentar que sea inferior a un 5%, que é unha cifra absolutamente incomparable con calquera outro sector. Conseguir que os profesionais sanitarios estén estables, teñan unha posibilidade de traballar vinculados, como personal estatutario que somos, a súa organización de maneira estable, é un reto que a Xunta de Galicia se plantexa e que, dende logo, nos contemplamos con absoluto compromiso. Falaba vostede que estamos en esa fase de prealerta polo tema da gripe. O pico xeralmente logo das Navidades, se non estou equivocado, para xaneiro, febreiro. Estamos preparados? Outro día vostede mesmo presentaba ese plan de contingencia contra a gripe. Eu non sei cal vai a ser a virulencia deste ano, se estamos preparados. Tamén líamos que se teñen aberto novas camas no Hospital do Meixoeiro para estar preparados para iso. Cal será a resposta? Estamos preparados, de todo o sistema sanitario público estamos preparados para o que nos poida vir. É certo que descoñecemos tanto a intensidade como a gravedade da onda gripal que nos ven este ano, pero queremos facer un chamamento, e aproveito a oportunidade que me das para insistir na máis importante das medidas para evitar o impacto da onda gripal, que é a vacinación. Hai que decir que este ano vamos por enriba das cifras do ano pasado, pero aínda é insuficiente. Aproveito para facer un chamamento a aquelas persoas maiores de 60 anos con factores de risco, mulleres embarazadas, etc., profesionais de sectores críticos, non só os sanitarios, senón a policía, os bombeiros, etc., para que fagan uso da mellor medida que temos para loitar contra a gripe. E xa non só como un mecanismo de protección individual, que tamén,
senón como un mecanismo para cortar a transmisibilidade da enfermidade. Nós, cos nosos contactos, podemos transmitir a enfermidade, inda que a nosa gripe sexa leve. E, sin embargo, naquelas persoas con factores de risco pode transformarse nunha trampa mortal. Por tanto, eu non pretendo ser alarmista, pero o que sí quero deixar moi claro é que tendo unha medida eficaz, efectiva, como é a vacina, temos que ser responsables no uso dese recurso. Para logo quedarán os recursos que a sanidade deba poñer, que os pondrá, como fixo sempre, os que sexan precisos, os que sexan necesarios. En ese sentido, hai que poñer en valor a estrutura organizativa que temos agora, que tanto no Cunqueiro como no Meixoeiro nos permite desplegar camas adicionais en caso de ser necesarios. Esta circunstancia que é excepcional, hai moi poucos centros en España que dispoñan desa posibilidade, transformando habitacións individuais en dobres ou utilizando unidades de hospitalización que polo demais no resto do ano non son necesarias, pois nos poñémolas a disposición, lóxicamente, das necesidades dos pacientes. Un paciente que requiere ingreso non fai nada no servicio de urxencias. Por tanto, esos pacientes deben de ser trasladados a estas unidades no momento en que se precise. E aí están a disposición da cidadanía. En todo caso, por que existe tanta reticencia a hora de vacinarse? Xa non digo os pacientes, tamén os profesionais, onde os ratios de vacinación son incluso un pouco por debaixo, non, da poboación en risco, obviamente, non? Pero os propios profesionais parecen un pouco reticentes, non, a vacinarse tamén. Non entendo, non chego a entender por qué. É difícil de entender, a mí tamén me custa. Hai certo descrédito de determinadas vacinas, é curioso, mentres outras se persiguen e se buscan incluso fora do ámbito do noso entorno. Esta vacina que é, repito, gratuita, de administración periódica, pues hai certo descrédito en torno a ela, e logo hai unha falsa creencia de que a gripe é unha enfermidade banal. E é certo, é unha enfermidade banal para persoas sanas, pero non o é para persoas con factores de risco. Todos os anos morren. Todos os anos. O ano pasado faleceron máis de 130 persoas en Galicia provocadas pola gripe, e a maior parte delas estaban sin vacinar. Eran persoas con factores de risco que estaban sin vacinar. Por tanto, eu creo que aquí creo que é necesario seguir as recomendacións da autoridade sanitaria, seguir as recomendacións dos profesionais, vacinarse. Estamos aínda hasta o 29 de decembro en fase de vacinación, solicitar cita no centro de saúde para a vacinación. Eu creo que é a mellor medida que se pode adoptar para loitar fronte á gripe. Bueno, falábamos de que vostede é o director xerente do CHUVI e da EOXI, que é a estrutura integrada, todo o que ten que ver coa sanidade pública en Vigo, en a súa área. A reorganización que se comezou está xa finiquitado, digo porque hai pouco escoitábamos que hai esa ascripción de pacientes da Dobrada que van ao anexo 2 do antigo Hospital Xeral. Ese é o último paso ou aínda queda algo máis que para completar ese novo mapa da sanidade pública viguesa, galega? A nivel organizativo, eu diría que prácticamente está rematada, pero tamén é certo que en sanidade sempre temos retos que resolver ao día seguinte. E agora mesmo o gran reto que nos plantexamos para 2018 son reformas no Hospital do Meixoeiro. O Hospital do Meixoeiro é un hospital magnífico, un hospital que está a desenvolver agora un papel esencial no ámbito cirúrxico. Mire vostede que máis de 2/3 partes da actividade cirúrxica do CHUVI se fan en Meixoeiro. É certo, as menos complexas, pero por cada paciente que ali se opera, por cada paciente que se opera no Cunqueiro, operanse 3 en Meixoeiro. Fai cirurxía ambulatoria, máis ben, non? Cirurxía ambulatoria, cirurxía con ingreso de curta estadía, pero tamén agora está facendo cirurxía complexa, como pode ser a cirurxía da próstata ou a cirurxía do xeonllo. É un hospital magnífico para esa actividade, como é para outras, por exemplo, a oncoloxía radioterápica ou especialidades como a oftalmoloxía, a dermatoloxía, a reumatoloxía, etc., que para todo o CHUVI están en Meixoeiro. Pois ben, a estrutura do Hospital do Meixoeiro, a punto de cumplir 30 anos, require de renovación para adecuala ás necesidades actuales. En ese sentido, pois, temos un compromiso coa súa revisión, coa súa renovación, e o ano 2018 seguiremos nesa liña. E tamén, por suposto, pois, na liña que xa emprendemos en anos anteriores de renovar as estructuras de atención primaria, como temos feito cos centros de saúde de Tui, de Oia ou que seguiremos agora co centro de Gondomar, que está en construcción, ou co próximo centro de Salceda tamén tan necesario. Por tanto, eu creo que no ámbito da saúde as necesidades son constantes, as necesidades de adaptar os recursos que temos ás necesidades da poboación son constantes, e neso tampouco imos parar.
Hai moita xente que non o sabe, pero é obviamente moi complexo dirixir todo isto. Para que a xente o saiba, o presuposto orzamento anual da EOXI de Vigo ronda os 900 millóns de euros, máis ou menos, 800 e pico, que ven sendo un 10% do presuposto da Xunta de Galicia, e que ven sendo máis ou menos tamén números redondos 4 veces máis do presuposto do Concello de Vigo. É dicir, casi nada o que está nas mans, non? Bueno, son un montón de recursos, eu creo que son recursos necesarios. Obviamente, o compromiso da Xunta de Galicia coa sanidade pública é evidente, non só en Vigo, en todas as áreas, pero Vigo, como a maior área sanitaria de Galicia, lóxicamente, a que goza dun maior orzamento. Hai que ter en conta que nós somos máis de 6.700 persoas, somos a maior empresa da nosa área sanitaria, somos unha empresa de saúde. Eu creo que poucas cousas máis bonitas podemos decir á cidadanía que ser unha empresa de saúde, porque todos os días, polas portas dos nosos centros de saúde, polas portas dos nosos hospitais, saben persoas ás que se lles está proporcionando unha asistencia destinada esencialmente a mellorar as súas condicións de vida, a súa calidade de vida ou a súa esperanza vital. Eu creo que non hai labor humana seguramente máis encomiable que esa. En ese sentido, pois eu creo que os profesionais sanitarios gozan do recoñecemento social, e eu creo que eses recursos van acompasados coa importancia que a cidadanía lle dá á súa propia saúde. Gustaríame preguntarlle pola súa opinión polos seguros privados de salud, que cada vez nos bombardean máis en televisión, ¿no? Con todas estas empresas que se están a reclamar que contrates un seguro privado de salud. Cal é a opinión de Félix Rubial a este respecto? É incompatible coa sanidade pública? Camiñamos ata outro tipo de sanidade pública? Eu creo que a sanidade pública nestes momentos goza de moi boa saúde. En Galicia, dende logo, eu creo que o Servicio Galego de Saúde, ademais, é un servicio de referencia dentro da sanidade pública española pola súa innovación, pola súa tecnoloxía, pola renovación de centros tan importante que ten feito, e que ten feito, ademais, en época de crise. A renovación, pois prácticamente do 70% da poboación galega ten acceso a un novo centro hospitalario ou un novo centro de saúde. Esa mellora estructural vai acompañada paralelamente dunha mellora tecnolóxica que nos coloca nunha situación ahora mismo de absoluta vanguarda no Estado, e ademais dunha dotación de recursos que pretendemos que sexan estables. Por tanto, en ese sentido, eu creo que a sanidade pública en Galicia cubre todas as necesidades, por suposto en Vigo cubre todas as necesidades da poboación. E é certo, evidentemente, que hai determinadas persoas que consideran necesario ter un seguro privado de xeito complementario, esencialmente, para determinadas cuestións, cousa que eu non vou a entrar a valorar, entra dentro da liberdade individual, e, por certo, en ese sentido, creo que, a miña opinión, ten pouco valor. Un dos obxectivos desta dirección, o ten dito vostede en moitas ocasións, é mellorar ou profundizar no trato co paciente, en darlle tecnoloxías para estar comunicado, saber o que pasa en cada momento, máis información, máis transparencia, digamos. En que está traballando, que novas ferramentas está maquinando a dirección do Chubi para pôr a disposición dos pacientes, dos usuarios do Álvaro Cunqueiro, do Meixoeiro, da sanidade? Cando nos lle preguntamos á cidadanía que é o que máis valora da prestación dos servicios, curiosamente, non son os aspectos cualitativos, os aspectos técnicos. Esos, en xeral, a cidadanía os dá por supostos. E a valoración dos profesionais, en xeral, é óptima. Os pacientes valoran, os cidadáns valoramos. Hai que poñerse en primeira persoa porque todos somos pacientes, todos somos usuarios. A xente valora esencialmente tres cousas: o trato, a información e a rapidez. Na rapidez levamos traballando dende sempre, e coa nova estructura máis aínda. Cando falamos de rapidez, falamos de axilidade na atención, de reducción de listas de espera, etc. O trato é máis difícil de manexar, porque eso obriga a que todos os profesionais tomemos consciencia da importancia de que o que decimos, o que facemos sobre a saúde das persoas é extraordinariamente importante. A veces cura tanto unha palabra de cariño, unha palabra de confort, que unha medicación. Eso é así. En ese sentido temos que ser conscientes, os profesionais, repito, da importancia que isto ten. E o terceiro elemento é a información. Os pacientes requiren información nunha medicina que deixou de ser paternalista e tempo, e onde as decisións deben de ser compartidas entre os profesionais e os pacientes e as familias. É importantísimo ter información e que esa información este adecuada
a capacidade de comprensión dos propios pacientes, das propias persoas. En eso temos que facer un acto de recoñecemento aos profesionais da necesidade que temos en algún caso de mudar os nosos comportamentos e mudar a nosa capacidade de ser comprendidos. Cando unha persoa se lle dá unha mala noticia nunha consulta, é importante que esa persoa saiba perfectamente o que se lle está dicindo e cales son as súas alternativas terapéuticas. Por tanto, en ese sentido, creo que son estes tres elementos os máis importantes que temos entre mans. E para iso nos dotamos, hai apenas uns meses, dun plan estratégico. Un plan estratégico onde se recolle completamente a folla de ruta para os próximos 5 anos e que ten como eixo principal o que nós temos definido como o paciente é o primeiro. Para nós, o paciente é o eixo no que deben de pivotar todas as nosas preocupacións e as nosas ocupacións e pretendemos dar, ademais, unha prestación de calidade, tecnolóxicamente punteira, pero que non descoide par nada o trato humano. En apenas un minuto, onde estará o Álvaro Cunqueiro ou Chubi dentro de, que sei eu, 5 anos? Pois onde queremos que este, cando menos? Eu non teño ningunha dúbida. O Hospital Álvaro Cunqueiro é hoxe unha realidade, é un dos mellores hospitales de España. A nosa idea é seguir sendo, lóxicamente, a casa da saúde de todos os vigueses e de todas as viguesas, de todas as persoas da nosa contorna, pero non nos conformamos con eso e queremos ser un hospital de referencia no Estado. Queremos que cando se fale de sanidade pública de Galicia, o Chubi, a EOXI de Vigo, salte como un referente sempre, se pense nela como un centro punteiro, vanguardista, onde se fan actividades de calidade a un tempo adecuado para o que demandan os nosos cidadáns e con un trato absolutamente humano. Ter un hospital grande e ao mesmo tempo un gran hospital. Certamente. Félix Rubial, director da EOXI, moitísimas grazas pola súa presencia aquí en Localidade Televigo, moitísima sorte neses anos que veñen para colocar a sanidade pública viguesa onde se merece, onde nos merecemos todos. Moitísimas grazas tamén a todos vostedes pola súa presenza ao outro lado da televisión. Lembramos que a vindeira semana teremos unha nova entrevista de Cantón, xa saben, sexan felices.